Ola, benvidos á Televisión de Galicia. Son Nieve Rodríguez e isto é O Fío do Retrato, un espazo na galega cheo de luz e vida no que persoas que nunca imaginaron nos abren as portas das súas casas e os seus álbumes de fotos. Eu viña de entrenar antes de ir a traballar ás 7:30, 8 da mañán e había un cubo de agua que miña nai botaba por encima. Me profesionalicei, fixen recuperación e viñan, como digo, hasta Valdano viña. Eu non fui a universidade, pero a Universidade da Vida estuvo con os vudús, estuvo con cotas, pasaron moitísimas cousas. Imos remexer nos caixóns da memoria, onde aparecerán as cousas da vida. Momentos de ledicia, pero tamén de tristura. O traballo, a loita por seguir adiante, os amigos, a familia, en definitiva, o discorrer da vida. Isto que teño hoxe nas mans son ervas de namorar. Manzanilla, cola de cabalo, son ervas de namorar a saúde que usa o naturista Torrado para curar as doenzas do corpo e da alma. Porque a saúde ten que ser física e mental, e iso mellor que ninguén o sabe o noso convidado de hoxe, Xosé Luís Torrado. O noso retratista, Anxo Cavada, xa está con el, paseando polas rúas de Pontevedra e tirando do fío. Xosé Luís Torrado pertence a esa longa tradición dos sanadores, dos curandeiros ou curadores que Cunqueiro retrataran a súa fabulosa escola de menciñeiros. Home sabio e curioso, representa a día de hoxe iso que os gregos denominaran filósofo. Palabra que, máis que por amante da sabedoría, poderíamos traducir por curioso, o que non se contenta co que sabe e quere aprender máis e máis. Deportista, o afán de Torrado por coñecer centrouse no estudo detallado do corpo, o que lle valeu unha reputación envexable como terapeuta de doenzas musculares e deportivas. Esta loita contra o padecemento dos outros, contra as dores e as molestias, contra o sufrimento, a procura sempre de vías alternativas dentro do que coñecemos como medicina natural é a que define a súa vida. As perturbacións do corpo, os trastornos musculares, as alteracións do sistema biolóxico de deportistas e viandantes foron obxecto da súa alquimia. Todo isto non lle impediu viaxar para coñecer o mundo desde África, China ou Australia, a procura do contraste co propio, sempre observador e atento, cobizoso de engadir a súa bagaxe novos coñecementos dos que hoxe conversa con Anxo o fío do seu retrato. Ti agora estás vivindo en Pontevedra, pero as túas orixes veñen de Mugardos. Sí, eu nacín en Mugardos. Nacín en Mugardos e ao meu pai destinárano a Lugo. Creo que fun con 2 ou 3 anos, sí, a Lugo. E en Lugo estuve hasta os 19 anos, e logo vin destinado aquí a Pontevedra con 19 anos, porque en realidad, daqueles tempos, unhas pistas que existían en Galicia eran as de Riazor e as que había aquí en Pontevedra, pequenas, que era donde estamos agora ubicados, que agora de isto mismo, aquí había unhas pistas que era o Pazo de Campolongo. Porque me plantas en Lugo a mí, no ano, vamos a ver, 40 e tanto, 43, 44, eu iba a un garaxe cunha pizarra colgando unha banqueta que me había feito o meu pai. Eu iba a un garaxe
prácticamente a estudiar, ese eran os estudios, fíjate o que estamos falando. É os sitios onde fun me enseñaron a ser unha persoa dedicada aos demais, isto non cabe dúda ninguna. Seguro que empezaches a correr en Lugo para pasar o frío casi, non? Teño corrido en Lugo daquelas épocas con moita neve, pola muralla, no, como ben te digo, non había pistas, nin había nada. Aquelas competicións que existían, que era de provinciales, gallegos, nacionales, pois eu 11 anos non me ganou nadie naquelas competicións. Eu teño todas as medallas, as podo enseñar aí, campeón de España durante 9 ou 10 anos, e non teño outros remedios. Outra, pois a mí me seleccionaban con España e non podía marchar porque había que traballar. Viña de entrenar antes de ir a traballar ás 7:30, 8 da mañán, e había un cubo de agua que miña nai botaba por encima. Contame un pouco como empezaches a túa pasión por o atletismo. Pero meu pai tirar unha cama influía, porque daquela xa decía, influía, dice, bueno, eu teño que intentar a ver se fago algo de meu pai, si fago algo bo con isto, que non era curarlo, que empezou a mí as manciñeiras a tal, e entonces me inculcaban de que para que non houbera como meu pai que quedara con eso, porque era bo facer deporte, e se metí en mente, e non só fixen eso de facer deporte, sino que o fixen os demais. Meu pai tiña, o pobre estuvo 24 anos na cama. Isto quere dicirche que eu con 13 anos pasei a ser cabeza de familia. Entonces aquelas cousas que tiña eu que en mente de poder estudiar e tal, non pudo ser así. Recordo para detalle, do ano 55 o primer soldo que tuve foron 100 pesetas ao mes. En que empezache, en que ganaches? Dependiente de comercio, vamos, primeiro de pinche, a facer escaparates, a aprender a facer escaparates, logo pasei a outro mellor, foi onde me ofreceron vir a Pontevedra en mellores condiciones, e así o fixen. Xa aquí xa foi outra cousa, xa había outro bando, había as pistas, había unha sociedade gimnástica que existe, e que salimos e tal, e entón, claro, o ambiente era moi distinto. Ou ir ao Estadio da Juventud, eu tiña que pagar para entrar, e entrenaba a xente. Ao pavillato de deportes, cando apareceu o pavillato de deportes, eu tiña que pagar. Eu pagaba un recibo para entrar e para entrenar a xente. Iba ás 6 da mañá, entrenaba a xente. Naquela época había aquelo de Frente Juventudes, Acción Católica, e había a Educación e Descanso, que eran os traballadores que tiñan súas competicións. Eran locales, provinciales, gallegos e depois nacionales, os cuales eu non recordo que me ganaran nunca. Estou falando de 11 anos e ser campeón de España en esas categorías. Cando me tocou correr no ano 57 con todas as figuras, os universitarios que estaban becaos e estaban de tal, pois tamén a ganei. Tamén fui un campeón de España, a ver se me entendes. Logo xa foi máis difícil, becáronme para estudiar, para ir a Brumen, e non pude porque mismo, había que traballar. Primeiro, non sabía o que era dormir unha hora completa con meu pai, que había que levantarse constantemente. Segundo, todo o día de pé, traballando. Terceiro, ir a entrenar a xente pola mañán, ás 6 ou 7 da mañán, a xente, e a noite. Esa era a miña vida. Empezaches cuidando a teu pai. Dándolles masaje non pude facer moito máis, pero pouco pude facer, pero nin conocimientos, os que teño hoxe sí que puderan valer moitísimo. O sea, me entende, non usaba hierbas, hacía outras cousas, había aqueles manciñeiros, aquelas señoras de tal, extraordinarias. Claro, hoxe me contaba, no, niño, limpia, sempre límpiate para arriba, tal, cando te laves, que iso non tendrás dolor de muelas. Hoxe sei que hai uns puntos fundamentales, na planta dos pés igual.
cambiaron moitas cousas, pero aquela xente foi a que me enseñou e que eu entrei eso. Seguinte paso, cando empecé a viaxar, encontrarme con China, todos os países do mundo, con viaxar con España estaban abertas, pois eu tuve unha serie de maestros sensacionales. Eu teño 74 anos e sigo estudiando e aprendendo, pero en algo tan ancestral como é a medicina natural, que isto non, eu non inventei nada, pero aí está. Os libros pois chegaban a través ao mellor de Argentina, de Estados Unidos, que había traducións, estamos metidos no ano 50 e tantos. Había un tal Fernández, un doutor en medicina, que era o do pouco. Hoxe é distinto. Eu non fui unha universidade, pero a Universidade da Vida estuvo con os vudús, pasaron moitísimas cousas. Déjalo. Bien. Sí, os meus fillos que me aprenderon comigo isto, e encima estudiaron e se prepararon 6 ou 7 anos, as cousas claras, a mí non dá vergonza, eu aprendo agora deles. A ver se me entende, por qué? Pois teñen un vehículo para chegar a estas cousas mucho máis fácil que eu. Cando empezaches non era coñecida nada e ti pedías os produtos. Home, claro, pero tiñes que facelos ti. Hoxe en día veñen os produtos e iba a recollelos ao río. Claro, eu tiña referencias de outros sitios determinados. Da papaya eran unhas raíces negriñas que eu bachacaba, enseñaron como se me fermentaban. Hoxe xa xa sirven e ven cas condiciones que teñen. José Luis, entón estas ervas que temos aquí, que teñen un cheiro que xa arrecende, que dá gusto. Esta sería unha composición para inflamacións. Para inflamacións. Claro, pero non falo de tomalas, pero unha inflamación, que pagamos un esguince, unha rotura de fibras. Jamás en miña vida, miles de roturas de fibras, cureinas entre unha semana. Eu fui un preparador físico dos boxeadores, da selección de boxeo. E teñan uns problemas das hostias que lle daban de eso. Eu con a manzanilla e tal, curaba todas as feridas. Isto aprendino dos chinos. A ver, eu faloche de min que viñen no verano que levaba 5 meses cunha uña inflamada e en 3 días xa me arreglaches. O sea que estou falando tamén do que me toca a min. Aquí se poñen as ervas, pero queda un agua. Esa agua, eu teño uns cubitos que fago uns cubitos de hielo. Entón, cando iba a competir, levaba os cubitos de hielo. Te sabes que todo o mundo pon xelo cando tes un golpe. Vale, os meus vai con unhas sustancias estudiadas que son antiinflamatorias. Que faga a primeira? Eu non che poño aquí máis as ervas, poño ese hielo, ese frío. Xa fixen o 50%. O seguinte, a vasodilatación ou a inflamación, o quema o que é o emplaste que van directo, aí vai directo cocido, vai directo, por exemplo, na muñeca e tal, e con un plástico tapado e durmen con el. Eso cura. Que lle pasa a lesión? Con todo respeto, se lle botan un calmante, se inyectan un calmante, unha cosa, ao deportista non lle doi e va rompendo. Abren máis, e entonces teñen as lesións como se ven a tal. Decíalle Don Quixote a Sancho Panza: come pouco, amigo, e cea menos, que a saúde do corpo fráguase na oficina do estómago. Torrado é un Quixote da saúde, pero un Sancho Panza na cociña. O seu culto á gastronomía e á amizade vai camiño de converterse nunha referencia mítica que pode resumirse nunha soa verba: a hospitalidade. A forza que preside o pensamento de Torrado, o seu percorrido vital, non é a maxia ou a superstición, senón a razón. Unha razón disposta a comprender as tradicións foráneas, por distantes que sexan.
Así, os emplastes de arxilas e de ervas, de sementes e de aceites son a fonte das súas menciñas, contrastadas durante longos anos pola súa eficacia e polo seu poder curativo. Ademais, está o talento peculiar de Torrado, unha intuición que parte do coñecemento do propio corpo, un saber humanizado e individualizado que se torna exemplar e memorable para quen recibe as doas impagables da curación. Tal é o home do que hoxe Anxo está a tirar o fío do seu retrato. Chegaches a campeón de España de 400 metros. 400 e 800. E 800, sí, non? Sí. E unha vez que deixas de competir, empezas un pouco a encamiñar a túa profesión hacia... No, probablemente xa competindo, todos viñan a mí, Torrado, me doi isto. Eu xa había tocado o tema das manciñeiras, que Torrado, colle ali, aquí, cerca onde está isto é tal, al lado do río, colle onde hai un osexeiro, que é un barro que é verde tal, e onde nace unha erva moi boa. Eu sigo traballando con xente, por exemplo, Rusia. Os mellores atletas rusos e os mellores competidores, os médicos, veñen a que lles dé eu, ahora. Me trai ao cambio, son como un mercader. Me trai caviar, me trai vodka, me trai tal, eu doulle as esas. A Valdano, o preparei eu con 17 anos, enseñei a correr, o cedimos a un segunda división en Zaragoza, volveu a xogar a Zaragoza, volveu a Madrid. E Valdano, cando se lesionaba despois e estaba aquí, viña aquí a curarse. E Valdano tiña unha rotura de fibra e a semana seguinte xogaba. O Camacho lo operaron, e logo te levaron a Francia para sacar outra vez unhas adherencias determinadas. O Real Madrid, os propios xogadores querían pagarme un sueldo e que eu estuvera en Madrid. Estamos falando de un Camacho, de un Pirri, de tal, pues atendí moitas veces. Hai moitos, pero, por exemplo, Víctor, pues foi... Víctor Muñoz, que xogou no Barcelona. Bueno, porque empecé con él sendo un chavalito. Recordo que era delgadiño, empecé a traballar, a facer sobrecargas. Ele chegou a coller 11 kilos máis. Logo, pues xogou hasta os 37 anos en Inglaterra, tal. É que antes non se quentaba. Eu recordo ir co Zaragoza a Barcelona e me veñían a mí a detener a poñer unhas esposas porque dicía que estaba quemando o campo, escarallando o campo, me entendes? Pero tamén che teño que dicir unha cousa, que todo eso que non se facía tal, o fallamos nós, pero eu a través dos 9 anos que estuve no Zaragoza non hubo roturas de fibras, ni hubo pubis, ni hubo nada, eso está aí. Eu atendín a selección de baloncesto, unha selección no medio de baloncesto, porque eu estaba en Finlandia entrenando cos atletas, se lesionaron 5 tíos en Essen, en Alemania, no ano 72. Entonces Samarán era daquela, era o delegado de tal, e como eu já había curado a muller de uns tobillos, me chamaron e fun alá. Atendínos, cureinos, xogaron, nos ganou Rusia de 76 puntos de diferencia. Eu me quedei con eles, e logo fomos subcampeóns de Europa. Entrando na túa clínica, vese aí unha cantidad de figuras do deporte que pasaron por aquí e que ti tuveches nas túas maus. De todos os que pasaron, de cal gardas así especial recordo? Entrañable de estranxeiros, pa min Tachenko. Foi un rapaz xa a atendera sendo junior, e logo atendino outras veces xa de maior. Eu reconocí a ele nun campeonato o cual, que gracias a él fomos os campeóns de Europa. Ele estaba lesionado con un tobillo e o mandaban para Rusia. Era un campeonato junior. O propio médico dixo, este hai que curalo. Foi a primeira vez que eu puño sempre as ervas para noite, para dormir. Por a verdade que lle pusemos 2 ou 3 veces. Entonces,
de momento que se sacou a inflamación en 3 días e pudo xogar, tuvo que marcou 62 puntos de diferencia, ganoulle a outro, o cual nos situou a nós para xogar as finales. A Stachenko, ves, le estoy poniendo las hierbas, non son unas fotografías moi buenas, el campeonato de Europa, que gracias a él, ves, estaba lesionado, lo mandaban, lo curé, y así estábamos. ¿Canto medía Stachenko? 2.17. Gracias a él, porque metió 60 y tantos puntos, jugamos la final. Xosé Luis, entón, a xente cando viña a túa clínica, cando ti os atendías, pagabanche con especias? Montes, pero ainda hoxe me traen as cousas, coño, aquí hai que vas a comer cousas que me regalaron, cara, pero me regalaron a xente que isto era como los fenicios. A ver, claro, había muchos marineros que no les cobraba, pero me traían unos jurelos, sí, esto sigue siendo igual, Esta é unha merluza do pincho, con esto que ahora va a ir a forno a dar o último toque, Esto, ahora. ¿Qué pinta ten esa merluza? No, esta es una merluza del pincho de las nuestras, É verdad que levabas a botella de albariño coas ervas, como era eso? A botella de albariño foi sempre, nin había etiqueta, e dá casualidade de que era auténtico, levaba, estamos falando casi 50 anos, levaba como era o albariño de aquí, que non estaba etiquetado. Entón, non só levaba o albariño, é que levaba enlatado, me enlataban a tortilla, me enlataban chorizos, me enlataban callos, enlataba todo eso de tal, por si non para competir, pero como premio, unha fabada ben feita, como estaban agora, se isto ahora o estaría enlatado, e lle daba de comer. O sea que ti, aparte de ir ás Olimpiadas e de arreglarlle as pernas aos atletas, resulta que tamén lle curabas o espírito con estas comidas. Como empezaches a levarlle estas comidas? Hice unha paella a Mario Moreno con el cordobés, que está vivo aún. Le había curado un hombro y les cociné allí una paella. Como anécdota, cando íbamos, que éramos 40 ou 50, como anécdota, que hai as competicións, sabes que hai 100, 400, entonces cada xornada os que competían facía comida eu, os que competían e me viña a lista dos comedores, e encontro en unha lista un Sánchez Paraíso que corría 100 metros anotado en 10.000, e o tío habían eliminado e anotouse para correr 10.000 para comer, e dixo, pero coño, este Sánchez non se equivocaron, decía, no, me viene torrado, no, déjame que yo quiero comer. Se había anotado a 10.000 metros, ¿me entiendes? Para poder comer. Para poder comer. E que che queda pendiente por facer agora? No, pendiente que me queda facer é unha cociña máis grande que esta, isto que me queda, con forno. No, sí, non te rías. A mí mi ilusión tiña ter forno, a tener todo, para qué? Para estar cos amigos. Eu só che diría unha cousa, Xosé Luis, pa min que curaches coas ervas, que agora casi curas coa comida, pero ti casi curaches coa alma, non? A túa solidaridade acompañando a toda a xente parece que hasta fixo máis ben que calquera outra medicina, non? Quero que me definan primeiro como unha boa persona, nada máis. Tendrei defectos como outra cosa, pero a mí que me definan como unha boa persona, que é o que intento. Dá gusto escoitar como Anxo Cavada vai tirando do fío, ganduxando no canto da conversa os seus retratos pingados polo rocío da memoria. Pois a conversa, o saber falar e escoitar paseniñamente é unha necesidade humana a que cada día, por desgracia, prestamos menos atención. Nós, pola nosa banda, convidámolos a compartir coma hoxe a arte da conversa a vindeira semana na Televisión de Galicia e aquí, no Fío do Retrato.